Dúas derrotas e un empate na preferente. O Puebla igualou forzas co Cultural Maniños, mentres que Cidade de Ribeira e Dumbría caeron nos seus duelos co Pol e o Negreira. A 10ª xornada da preferente deixou novas negativas para os equipos da contorna que a disputan. Tan só o Puebla puido puntuar despois de empatar no seu duelo co Cultural Maniños. O Cidade de Ribeira caeu ante un rival directo pola permanencia, o Pol, e o Dumbría non puido co líder do grupo 1, o Negreira. O Estadio da Alta abriu as súas portas para coller o duelo entre o conxunto local e o Cultural Maniños, en teoría un rival inferior aos pobrenses polo posto que ocupan a táboa, xa que é penúltimo. Sen embargo, sobre o verde as cousas non foron doadas. A chuvia complicou o desenvolvemento do xogo e a expulsión de Bendaña no minuto 13 impediu que o Puebla puidera amosar todo o seu potencial. Aínda así, os de Chofri foron superiores, aínda que o gol tardaría en chegar. Foi na segunda parte cando o Puebla fixo efectivo o seu dominio co gol de Jonathan Cendón, que subiu o marcador no 66. Pero pouco lle durou a alegría aos pobrenses porque no 72 os rivais aproveitaron un despiste defensivo para empatar. Os do Barbanza intentaron ata o final, pero falloulles a puntería. 1-1, reparto de puntos que deixa o Puebla no 11º lugar con 14. Un posto por riba atopase o Dumbría, que plantou cara ao Negreira, líder do grupo. Os locais xogaron de ti a ti sobre o verde do Conco e non deixaron o Negreira desenvolver o seu xogo. A igualdade foi a tónica que protagonizou o duelo durante máis dunha hora, polo que o 0-0 inicial mandaba no marcador o descanso e deixaba todo aberto. Foi na segunda metade, no minuto 69, cando o Negreira topou o oco e desequilibrou o duelo ao seu favor. O Dumbría intentou igualar de novo o partido, polo que a emoción estivo presente ata o subío final. Con este triunfo, o Negreira afiánzase no liderado e os da Costa da Morte quedan no 10º lugar. O que non levanta a cabeza é o Cidade de Ribeira, que encadea 3 derrotas consecutivas. Nesta ocasión, os branquiazuis medíanse o Prol, rival directo pola permanencia, pero non foron quen de loitar por puntuar. Os de Manuel Ángel Pena víronse por detrás do marcador no minuto 3 de xogo, vantaxe que se mantiña no marcador ao descanso, pero tras o paso por vestiarios, un inspirado Viturro colocou o empate no 51. Os ribeirenses tiveron o segundo, pero Pau evitou o gol visitante. E a acción seguinte, o Prol volveu a adiantarse e puxo a puntilla no 86 co definitivo 3-1. Nova derrota ao Cidade de Ribeira, que é 14º e só ten un punto de marxe co descenso.